Os tesouros humanos vivos son individuos ou grupos que posúen en sumo grao as habilidades e técnicas necesarias para crear, producir e reproducir determinados elementos do patrimonio cultural inmaterial, sendo testemuñas das tradicións culturais vivas no seu territorio. En xeral, podemos considerar que estas persoas portadoras son as mantedoras e transmisoras das diversas expresións do patrimonio inmaterial. Coñezamos algún destes tesouros vivos. Chama Camilo Ribeiro Alonso, nació 35. Teño agora 83 anos. Isdalina Fernández, nací en 1943. José Manuel Camiña García. Nací o 17 de setembro do 49. Eu chamo-me Maria da Conceição Gonçalves, nasci em 1949. Joaquim de Matos Fernandes Barreiros, chamo o meu nome. Eu nasci no ano de 1919. Eu chamo-me José Pereira, nasci em 1944. José Ramón Rocha Sánchez. A fecha de nacimiento, 22 de 5 do 45. Então eu chamo-me Glória de Jesus da Cunha Cancela Fernandes, nasci em 1947. Clementina Ozores. Bueno, nací aquí un 16 de diciembre do ano 29. Goián é unha parroquia de Tomiño que está abeirada ao río Miño e que ten unha antiga historia, aparecendo o seu nome por primeira vez nun documento do ano 1258. Unha das características orixinais identitarias desta parroquia é que son algúns dos barrios que a compoñen, o galego que se fala ten unha característica moi peculiar que o fai diferente. É o que os filólogos chaman a ditongación goianesa, que fai que esa variedade dialectal sexa única, incluindo termos e xiros lingüísticos inexistentes en calquera outra variedade do galego. Pero tamén veremos que os usos e costumes da sociedade tradicional están cargados en todas partes de prexuizos machistas e patriarcais, o que fai que as persoas en tempos da ditadura franquista se rebelaran contra eles e trataran de acadar liberdade nos hábitos de vida. Para nós, forman parte da categoría de feitos salientables e dignos de seren divulgados. Fuga a pequena e a mimosa hasta os 8 anos, pero os 8 anos ve a miña irmán, e entón aquilo foi a miña perdición, porque xa non era naide. E entón a que levaba o negocio e era a mamá. O negociaron a tenda de todas as cousas, un Corte Inglés daquele tempo, non? A nosa casa sempre estuvo moi surtida. Entón, pois, viña moita xente, e nós xa estábamos ali no mostrador, desde bien pequeniñas. Viñan desde Tui á Guardia, viñan á casa da abuela a pedir os préstimos, pero a abuela, ainda que fose un papel de estroza, que era un papel de envolver, apuntaba ali, logo, moitas veces hasta se esquecía de aqueles papeles de xuntalos, porque logo un tío meu que vivía en riba da casa da abuela, tiñalle que ordenar os papeles da abuela, porque ela non faía caso, o negocio iballe ben, cas cousas que iban ben, pois o negocio mantíñase, pero logo había moito pufo demais, non? Pero viña toda aquela xente, pois isto, faíalle falta diñeiro, e entón pois viñan, hipotecaban unha leira, ou un artículo da casa, non? Xa tiña 11 anos cando marchei a estudiar para interna para o colegio. A miña irmán maior xa estaba interna no colegio, xa levaba 3 anos interna en Vigo. Entre rapaces e raparigas non chegábamos a unha dúcia dos que estábamos a estudiar internos, porque era caro. Empezaron a vir as de Falange, viñan as de sección femenina, que xa se fundaba aquilo, estaba moi de moda os da sección femenina, e eran os encargados de darnos clases de hogar. A comida, Dios mío, Jesús, a comida. Eu acórdome hasta de dábanos sangre cocido con arroz.
Eu acórdome de coller e embrullar nun papel, collindo plato o sangre e metindo no bolso do mandilón, porque eu aquilo revolvía o meu estómago de dar aquele sangre cocido con arroz. Fun estudiar para Santiago. Bueno, a mí gustaríame, xa tiña outras, tiña hora de estudiar outra cousa, pero non había a túa voluntad non contaba. Se o papá dicía estudias farmacia, pois estudias farmacia. Pero que era unha tortura, porque a min a verdade que tiña pouca base de matemáticas. Da maneira máis casual cambiei de carreira. E eu mirei un grupo que iban todos contentes. Para onde? Ai, nós temos unha clase de arte. Eu metíme na clase de arte. Encantoume aquela clase. Dixen, eu quedo aquí, eu xa non... Falei por teléfono á casa, dixen, eu cambio de carreira. E pasábamos o día na biblioteca da Facultade de Filosofía, estábamos ali, estudiábamos ali todo o día. Terminaban as clases e xa enganchaba, xa quedábamos ali a estudiar e a comadrear tamén, porque as bibliotecas non eran como agora, e éramos poucos estudiantes tamén. Hasta chegamos a calcetar. Acórdeme de calcetar na facultade, de calcetar as xeras. Estábamos ali a mirar láminas de arte e a calcetar. A primeira fechoría que fixen eu na carreira foi cando me examinei de filosofía. Salimos do examen de filosofía e xa nos dixaron que estaba ben, fomos empeñar o libro de filosofía. Por 10 pesetas. E que aquelas 10 pesetas compramos unhas madejas de lana e fixamos unha bufanda. De mulleres á facultad cheguei do meu tempo, cheguei eu sola. Aquí en Goián chamámonos os señoritos, porque ademais, claro, faíamos, como xa viñamos e éramos todos xuntos, naquele tempo xa faíamos guateques, xa bailábamos aquí nunha casa dos troncos e xa faíamos aqueles bailes cun gramófono. E iban os seminaristas tamén, porque había uns seminaristas de aquí, e os seminaristas antoñaron os encargados de o gramófono, non era eléctrico, e había que darlle cunha manivela, e entón os seminaristas eran os que lle daban a manivela e os que controlaban a música. E nós salía a bailar, os coitados dos seminaristas a mirar para nós como nos bailábamos, eles a darlle a manivela do gramófono aquele. Fomos as primeiras mozas que puxamos pantalóns. Que antruxo a moda foi unha prima nosa que veio de Nova York. Tamén os meus tíos emigraron. A miña irmán tiña un novio formal e, claro, as carreiras duraban moitos anos e o novio de miña irmán queríase casar. E entón Ana pois abandonou a carreira con matrículas de honor nas asignaturas, porque era moi boa estudiante, era unha lumbrera, e plantou a carreira xa no 5º ano. A única, eu non conozo niñunha muller licenciada, solo as miñas irmáns que estudiaron, porque só estudiaban cultura general, saber tocar o piano e bordar, repujar. Acabei en junio e en setembro empecé a traballar en Tui. Era titular de gramática española, ainda que logo tamén daba latín, daba clases particulares de grego a unhas malas estudiantes que había en Tui. Entón eu fixen a memoria e iso foi no 5º ano que levaba eu en Tui. E cando tiña xa tudo presentado foi cando se me ocurriu a boa idea de marchar para Inglaterra e colguei tudo. Marchei para Inglaterra a aventura con outra amiga, pois eso por aumentar e practicar o inglés que gustábame tanto, para traballar de au pair.
cunha familia, estivemos na familia, unha familia encantadora, e eran judíos. Había 3 críos na casa, que eu falaba moito con eles. Un pequeniño que estaba a aprender a falar, que era a atracción, luego, como eu falaba que aquele criño, falaba tanto, o rapaciño aprendeu o inglés co acento que lle tiña eu. E aquela atracción de cada vez que viña un amigo faían falar o rapaz para velo, porque o rapaz falaba en inglés, pero con acento a española. No, que a miña meta era o inglés, era Oxford, non era ahora estar en Londres. Eu tiña que marchar para Oxford. E así fun. E presenteime a unha entrevista. Non sei, foi a providencia, o mellor foi a providencia que me puxo ese traballo no camiño. O traballo era en técnico en radiografía. No 67, un profesor moi amigo meu díceme, unha compañeira túa vai inaugurar agora, vais abrir o Instituto de Porriño e faille falta unha profesora de inglés. E eu faleille de ti. E efectivamente, xa non volvín para Inglaterra, xa me incorporei no mes de setembro, xa me incorporei aquí e abrimos o Instituto de Porriño e corrín moito. Logo xa últimamente, cando estaba a traballar, xa organizaba viaxes pola nosa conta. Entón, cando fomos a la volta ao mundo, foi con viaxes vostras. E a compañeira miña, para neses viaxes así moi longos, e era unha farmacéutica de Pontevedra, que era amiga de outras compañeiras de traballo, colegas miñas. Pero claro, a que dispuña de máis cartos era esta farmacéutica. Porque as compañeiras miñas pois xa tiñan isto, familias que atender, e solamente a xente solteira podía facer estes viaxes. Entón, con esta farmacéutica recorrín o mundo. En Goián, pola fala estamos divididos. Agora xa non, porque os críos falan todos castellanos, pero no tempo que íbamos á escola, os que viñan do barrio de Soutelo, a Gándara e San Lourenzo, falaban diferente de nós. E unha ditongación, era unha ditongación da E tónica, non? Por exemplo, ties fome? Ties? Ese chamámoslle os goianes, porque era no único sitio por aquí pola zona. Aínda que eu precisamente en contacto tamén con este profesor de Santiago, que era daqui de Goián, e moi entusiasta das cousas de Goián, e unha delas era precisamente por esta fala tan peculiar que tiñamos nós. E ele foi o que, faendo estudios, chegou á conclusión de que era por esa ditongación que estaba por esta zona xa desde tempos da Reconquista, cando viñaron turmas de xente da parte de Asturias e León, viñaron a repoblar Galicia. Principiar de entruidos. E eran entruidos, non eran disfraces de verdad. E eran entruidos con cousas viejas, e que non daban os cartos, non daban. Non daban, o meu pai ten moitas fotos. E os que eran os carros con mimosas, porque non daba para máis. Entón, vestidos con mimosas, eu acordo, hasta a burra vestían, adornaban o carro da burra, adornaban con mimosas, porque mimosa é a flor que hai nos carnavales. E aquí cando eran as cancialas, Tinita, aquí hai... No, aquí en... Ai, o da Aleluia. A misa da Aleluia, rouban as cancialas. Sí. E entonces, máis os carros, entonces había aquí un señor que era sordo e eles levábanles en pro carro. Entonces deitouse dentro do carro. O día do sábado da Aleluia. Deitouse dentro do carro e viu o carro máis ele. En riba do carro. O
río Miño sempre foi un punto de confluencias das culturas e dos saberes en ambas beiras. O río para Goián foi medio de vida, medio de vida durante os anos de crisis. Nós, quando éramos mais pequenos, íamos para a beira do rio, onde tivesse assim areia, uma espécie de praia, sabe? Passámos ali no verão, passámos ali o dia todo e depois vinhamos à noite. Meu pai, de pequeno, tamén foi ao río, porque meu abuelo tamén era pescador. Mas naquela altura as pessoas, mesmo pessoas, sim, que não amadoras, iam ali para o rio e punham-se ali a pescar aquele peixe mais miúdo, não é? E era assim que a pessoa passava aí o tempo e pronto, e ainda trazia algum peixinho para casa para comerem às vezes, porque era um alimento que já não o compravam. Eu empecé por pescar, primeiro pescava anguias, e logo pois fui un patrón, e tiña a medias unha gamela con este amigo, e íbamos pescar. A muller del amaixou nunha gamela e ele na gamela dele. Ele era o que nos botaba as redes e anclábanos no medio do río e quedábamos ali a esperar que empezase a subir a mareo, horas ali, a chicha máis eu a esperar, mentres rezábamos o rosario, rezábamos moitos rosarios a esperar a que crecese a maré, tiñas que estar horas ali no río de noite, e algunhas veces a chover. O río, porque eu creo que máis que son as augas contaminadas. Iso aquí ao río, se coñen acá un calcara botar e calcar, xa queima. En cambio aí, as depuradoras, xa aumento alto para o río. Aí sabes que o embalse, se hai lodo, se hai falando mal merda, iso queda todo aí, despois acumula aí, e cando lle abren, esa borralla por baixo ven todo para o río. Eu acórdome de rapaz pequeno que estaba a firga daquela autorizado, e mirabas o fondo a 10 metros ou 12 de fundura, e agora 1 metro e pico xa a carretera, xa non mira máis o fondo. Diferencias do caudal, pero nunha hora, nunha hora subeche 4 ou 5 metros, cando vas dali a 2 horas está seco redondo 3. E entón a rede non pesca no seu punto. Por culpa das variacións dese caudal, que non sabemos cando van a ser nin como van a ser, neste caso, eu buscando en internet, atopei neste caso un sitio onde se atopa o nivel actual por horas que leva ao río, neste caso o nivel máis cercano é o de Salvaterra, en función das aberturas con portas do embalse de Frieira. E con iso consigo saber se está baixando o río, se está subindo. Se esta noite subiu moito o caudal do río, pois seguramente a rede teña lampreas. Se for ao río baixo, collía sempre lampreas. Se o río vai baixo, olvida, colles unha lamprea lá para as en flores, verdad, Camiña? Acorda, as carbarelas, as truitas, as carbarelas, a mí está aquí para agua, de noite, e veña, tres sacos de truitas, e veña truitas aí como un cerco. Agora non mira usted unha truita. Non se ve a truita. Acabou. E no río Miño, pois tamén, o sábado hai algún pero pouco, non como daquela, lampreas se vai habendo, meixóns tamén moi pouca cousa, non sei, o motivo de acabar non sei cual foi. Antigamente pescaban máis porque non existían as redes de arrastra lá baixo, Non, non quedaron eso, eles dicen no perros a o peixe que ten que subir sobe, porque aquí non se pesca tamén sempre, e máis agora xa os domingos ao sábado non se pesca, e era sempre coller un peixe, por aí arriba se les pesqué, sempre coller un peixe, claro, se aquí non é rede nenhuma, collería moito máis, ese é lógico. A nós sempre nos fastidian por todo, non podemos coller angula, non podemos coller anguilas, nada, tudo é lá baixo, non sei que, así. Hai moito furtivo, eso sempre siga vendo. O que vai con a reza ou con a moseira ao río, eso non fai mal ningún. Esos tontos que son a marina e 4 chivatos, pero tú vas a mellor no Natal a ver se pillas unha lamprea. Se a pillas, pillas, se non a pillas, non a pillas, pero que che fai unha lamprea? Non é cousa legal, nada. Houbo momentos nos que, por motivos de miseria, os lugareños tiveron que acudir a actividades delictivas. É o caso do contrabando, onde o río serviu de canle para o intercambio de mercadorías. Às vezes passava-se mal porque isto é assim. Eles saíam direto ao rio.
Mas o que se passava é que eles já, pronto, como era o trabalho deles, eles já iam de manhã cedo, lá para a beira do rio, para verem, para controlarem ou os carabineiros do lado de lá já, ou o guarda fiscal do lado de cá. Para quando eles depois saíssem um bocadinho para outro lado, eles conseguiram passar o contrabando. De noite, o río tamén supuña o vir as mercancías, viñan sempre de noite, mercancías que escaseaban aquí, como eran a cuestión de as telas. O contrabando deu moito dinheiro a gañar. Aquel que traballaba en fondo que tiña medios, porque claro, podía salir unha noite ben ou un mes ou pero lá un día caía, e iso é tanto que ter tipo. E depois, bom, naquela altura não havia o telemóvel, mas comunicava-se uns aos outros já para dizer, olha, agora é o momento de passar. E então é quando passava. O meu tio era guarda e quando ele nos via, ia para o outro lado, que era o irmão da minha mãe. Mas muitos foram apanhados pelos guardas. A veces había que entrarlle, sempre había un que era veterano, e cando había os novos, o veterano encargábase de dicirlle, mira, que aquí pasa isto, se podemos sacar 5 euros de sueldo para outros 5 ali, só nos temos que estar. Entón, entre eles falaban, e dicen, Camilo, tranquilo, que non hai novedade. Entón, veña. Mas eu lembro do meu marido dizer que iam buscar o café de noite, que era o contrabando do café, eram sacos e sacos de café que eles traziam, e ele levava o matrão, ia a nadar, que era mais para aqui, para o peso, ia a nadar, punham a roupa numa trouxa, em cima da cabeça estavam com o cinto e os sapatos e eles atravessavam o rio. E quando chegasse lá, vestiam-se, quando viessem para cá, faziam a mesma coisa, despiam-se e depois vestiam-se cá. Non había plástico daquele tempo e quantas veces a mercancía viña mollada. Então ia buscar às vezes algumas coisinhas ali, antigamente no tempo da guerra civil, ia buscar a tui. Eu tinha uma fragonete, mas não era para vender nem para nada, era para casa só. O río, unhas cousas viñan e outras iban, non? Moita gorra se vendeu na nosa casa, Dios mío, das gorras, o sea, iban das vascongadas para Portugal. E as zapatillas, eu creo que tamén as alparagatas tamén iban de España para Portugal. E que viña de Portugal? Café. De Portugal viña o café e o tabaco. Mas nós tivemos aqui não sei se vocês ouviram falar, o Zé Diabo. O Zé Diabo era um contrabandista aqui em Penso, aqui de Penso, era um dos maiores contrabandistas aqui de Penso. E era um tipo que era, até ele tinha o nome de Zé Diabo, que aquilo safava-se em tudo. Mas infelizmente veio um momento que um carabineiro matou-o no rio. Ele vinha atravessar para cá porque já tinha coisado e o carabineiro na água matou-o na água. O carabineiro matou o português, esse tal Zé Diabo na água. Aí é que foi um bocado triste porque depois, claro, houve uma certa polémica nesse sentido, porque, pronto, matar uma pessoa sem defesa, porque estava na água, já não era tão fácil como se por acaso tivesse. Mas não, ali é verdade que aquilo foi um bocado polémico. Non algo gañei, home, pero gastábase moito, porque íamos aí, cando era para o contrabando, íamos aí para a tenda dun tal Pepillo que foi da Guardia Civil, o sea, botaron no faro, non sei por qué, non metemos no contrabando. E logo, cando xa iba a entrar outra vez xa de sargento, e colleron el contrabando e logo afora. Entón, íamos para aí, e a mellor hasta as 3 ou 4 da mañán que se iba ao río, pois nada, ali a xogar o golepe. Se non gañábamos, se perdía. Pero, bueno, algo foi esfendo. Para seguir defendendo, logo ainda comprei, tuvemos 3 tractores, bueno, fui na casa, e vamos tirando. Nunca se pasou fome, nin nada, pero bueno. Lamentablemente, tamén aquí a emigración sacudiu con forza. Porque eles gostaban, non? Tiñan que ir á procura dunha vida mellor que aquí non tiñan, que aquí non encontraban. Estuvo sempre na França, 40 anos. Estuvo na França. El dinheiro, mandaba dinheiro e eu gastava. Pois ele mandava dinheiro e eu gastava. Meu pai foi emigrado na França, esteve na Arábia, esteve na África, da construção. Tudo para a França, o que migrava era tudo para a França. Porque agarraram aquela coisa de ir para a França, todo mundo queria ir para a França. E era uma terra boa, que foi a terra boa, foi a terra que fez algo Portugal, foi a França. Aqui a maior parte está tudo na França. Há quem está no Canadá, quem está nos Estados Unidos, tudo mais, mas a maioria dos imigrantes daqui de Castro é a França. O papá marchaba para o Brasil.
de vez en cuando, bueno, viña así cada 2 anos ou así, e logo, claro, cada vez que viña un buciño máis, non? Passaram a pé, antigamente, daqui para lá. Os primeiros começaram a ir para a França, para a Espanha. Fizeram a pé daqui à França. Eu casei-me com 17 anos e meio, fui para a França e estive lá 49 anos. Eles contavam tanta coisa. Tinham que fugir aos carabineiros, tinham que fugir aos guardas, e a maior parte deles ainda foram presos. E depois é que os foram tirar da cadeia. O Padre Aníbal ainda foi tirar vários da prisão. Da Espanhola, onde eles ficavam, onde eles eram apanhados. Principalmente os primeiros começaram a ir, porque depois um já levava o outro, e depois já foi começando a melhorar um bocado. De Goián había moitos que emigraban ao Brasil. Uns chamaban aos outros. O meu avô, pai da minha mãe, emigrou para a Espanha com 15 anos e conseguiu progredir na vida e era capataz na companhia telefónica. Pero cando se empezou a crisis, empezaron a fallar o negocio dos transatlánticos tamén. E o Brasil tocoulle tamén esas épocas de crisis e entón non mandaban os diñeiros, non mandaban as mensualidades que acostumbraban a mandar, e aquí a xente vivía diso, do que lle viña do Brasil. Os coñecementos que se adquiren dos antepasados son transmitidos tamén ás novas xeracións. Empezaron, se quedaron os meus netos, no sitio meu se quedaron os dous, que enseñan os dous a tocar, e por ser, xe digo, isto non hai ni unha trabada das que hai por aquí, vostede vere non hai que lle metaban. Levo iso desde os 6 anos tocando, era un crío, e ahora mismo teño 26, e nada, fai 3 anos, vai facer 4, coñen a directiva de Treboada, xa co anterior presidente, bueno, tuvo que deixalo e foi todo por meu abuelo, hubo que porse máis a obra e nada, levamos así 4 aniños casi. Teño un salero de bombo que son hostia, sí, moi ben, moi ben. Empecé a tocar, porque vimos aquí o noso ir polas festas, cando é a festa, vamos cos bombos, polas casas, pidindo e demais. E, bueno, como son aquí as festas do pueblo, pois meu abuelo iba por outra pola miña casa e dicía, veña rapaz, colle o bombo, vente con nós. E foi así a máis e aquí estamos ahora mismo. Unha cousa que me gustou sempre e sigo me gustando. Eu disfruto velos tocar, disfruto, bueno, moi ben, moi ben. Sí, daquela sí, era o único profesor. Era mirar por maiores, aprender e así, a bella usanza. Iba con esa xente toda, porque eu era rapaz, pero gustaba isto, e pagaba eu ben, porque enseñou moito meu tío tamén, o cesteiro ese, eu iba con eles a todos lados. Como todo, hai que ir sempre evolucionando. Antes, o mellor, tiñamos 10 pezas, e agora xa temos 30 pezas. Son outras formas, novas, son moi diferentes. O meu fillo nin de pesca, nin de caza, nin de nada. Teño 2 escopetas, están na Guardia Civil, que levou a meu fillo á Guardia Civil, que non quere saber de nada. Oxe, a juventude hoxe non quere saber de ríos. Sacado este rapaz... Vivimos nunha sociedade completamente enfocada cara a industria, as cidades, todo iso, cando realmente vivamos na cidade ou non, todos temos que comer, realmente todos temos que vivir do campo dunha maneira ou doutra. Así que, a ver, eu cada vez, pois, este ano que empecé co tema da pesca, valoro máis iso, o sea, considero moita máis riqueza este xintiña que leva anos traballando pois para comer, para sobrevivir, cando nos agora, bueno, neste momento facémoslo como un hobby. Ahora a xuventude non quere saber do río, e as mulleres sabes que menos. Si van un domingo cando chegan ali, pois ao río, papá, que non, vamos contigo, por aquilo de dar un paseo a tal, pero afición ninguna. Ensinei ao filho as primeiras coisas, o Kim Barreiro, a primeira coisa, as primeiras notas, o acordeão, e depois ele começou a estudar, meti na música, já que eu não aprendi, meti na música. Naquele tempo era difícil, sabe? Eu creo que xa, non sei se falaremos os 2 dúcias, só os viellos.
os vellos que quedan, pero tamén como xa non salen, tampouco xa tampouco se fala. Cada vez falase menos. Ou morrer eu e os da miña quinta, acabouse. Xa non... Dá tristura, dá tristura unha coisa, porque está aí e non recuerdo, pero agora xa que se lle vai a ver como todas as cousas, tocoulle desaparecer, non? E hai que é unha lingua viva, non? E ten un momento de auge, e ten un momento de desaparición, e agora, pois, tocoulle morrer. Tócalle morrer, claro. A nosa trabada, a Loián, estuvo un punto de desaparecer, pero, bueno, foi a outro rato, pero a nosa, vai traballar iso miño, desde que formei eu, foi a máis, e ainda hoxe, nun momento de dicir, acabou. No momento están estando ben, agora va o meu neto, está estando ben. Como non, a tradición sempre hai que mantela, e algo que nos... A tradición, pero nos encantan, esas pezas antiguas son estrondo total, e dices, aí veñen os bombos. Aí está a festa. Eu chorar nunca chorei, porque a verdad que foi dura. Eu non chorei. Sabes que moitas veces porque choraba? Porque me batía miña irmán. Como falase unha palabra en gallego, miña irmán dábame unha morrada tan grande na boca que me faía calar. E eu nada máis cerrar a porta xa falaba gallego. Claro, e dicía, calriña, cálate que te van a ouvir os de Porriño, porque os de Porriño pensaban que eran máis que nós. Sí, porque Porriño xa era máis ciudad. Unha parte ainda se vive da imigração. A maior parte mesmo das senhoras que são viúvas hoje em dia vivem das reformas francesas. Até que era máis, as lampreas iban regaladas, as lampreas a 2 pesetas e a 5 pesetas. Podía comela os pobres porque non era tan cara como agora. Para negocio, aquí a lamprea non nos dá negocio, danos de traballo. Unha noite medio 100 kilos de angulo, daquela, e aquel día foi o trator, logo o trator a buscar o angulo ao río. Que era aquela fartura. Comían as galiñas, comían todas. A xente antes era moito mellor que agora. Por qué? Porque era máis gente, era máis unida, ajudava máis, era muito mais comutativa que agora. Não sei, acho que foi de haver assim um bocado mais de dinheiro ou assim outras coisas que mudou assim um bocado o equilíbrio das pessoas. Penso eu, não sei. O meu pai sempre disse que os filhos dele haviam de ter uma enxada mais leve que a dele. Já não é o que era, tá? Disto até falava. O acordeão, quando era novo, até falava. Nem outras, a juventude, agora a minha idade já não é, já não tenho